Música, gastronomía, moita troula, actividades paralelas e, como non, viño. Estes foron os ingredientes da 44ª edición da Festa do Viño de Barro. O evento reuniu no Pazo da Crega a centos de persoas. Esta festa naceu fai 44 anos para vender os excedentes de viño de unha produción moi abundante e ao longo de todas estas décadas foi evolucionando igual que evolucionou a nivel social e a nivel económico o mundo do viño, non? Entón, é unha maravilla ver que a xente sigue participando deste evento e sigue disfrutando dela. Nesta edición o pregón correu a cargo da agrupación de baile tradicional Amor Ruibal, que neste ano celebra os seus primeiros 40 anos de vida. A festa do viño sempre foi unha data moi importante para o noso grupo, pois marcaba o inicio da tempada. E nela non só estreamos pezas de roupa, senón tamén novos bailes e, como non, novos integrantes. O evento conta co apoio da Denominación de Orixe Rías Baixas. Aquí no Concello de Barro hai varias bodegas xa que están dentro da Denominación de Orixe e ademais hai moitas hectáreas plantadas de albariño, o cual pertenecen á Denominación de Orixe, que é un apoio tamén para nós. Como é habitual, un dos pratos fortes da festa é a cata de viños. No certame deste ano, o primeiro premio foi pro albariño pionero macherato da adega Viña Almirante. Máis que nada é a satisfacción, non? O sea, non podes contar vivir a conta de premios, pero é o primeiro concurso ao que nos presentamos no ano e xa apunta ben, non? Agora vamos ver que pasa tamén Cambados, Catas de Galicia, de Cánter, e, é moi boa sinal, non? O sea, que che den xa un primeiro premio, pero, é a satisfacción de que tes un produto moi ben feito e que hai un traballo detrás de viticultores, de socios, moi ben feito, non? Nesta categoría o podio completouse con Santiago Roma Selección no segundo posto e Sin Palabras de Adegas Castrobrei no terceiro. Tamén se repartiron os diferentes galardóns, os viños de autor, Tinto País, Caíño e elaboracións especiais.